Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Imos vos presentar un conto que se chama Corre, corre, cabaciña. Era unha vez unha velliña que vivía nunha casa da aldea. Un día recibiu unha carta. A neta ia casar e quería invitala á boda. A avoa puxese tan contenta que botou a andar axiña para non chegar tarde. Ao cabo dun pouco atopou un lobo que lle dixo: Abuela, oute papá. Non me comas, lobo, que estou moi fraquiña. Vou a boda da miña neta e cando volva estarei máis gorda. O lobo pensou que a velliña era todo osos e deixouna ir. Pois vai, que aquí te espero. Algo máis adiante, a avoa atopou un oso que lle dixo: Abuiña, vouste papá. Non me comas, oso, que estou moi fraquiña. Vou a boda da miña neta e cando volva estarei máis gorda. O oso pensou que a velliña era todo coiro e deixouna ir. Pois vai, que aquí te espero. Xa case no final do camiño, atopou un león que lle dixo: Abuela, voute papar. Non me comas, león, que estou moi fraquiña. Vou a boda da miña neta e cando volva estarei máis gorda. O león pensou que a velliña era todo aire e deixouna ir. Pois vai, que aquí te espero. A velliña chegou a casa da neta e, asustada, contoulle o que pasara. A neta díxolle que non se preocupase e, como era tarde, foron dormir. Ao día seguinte, celebraron a boda cunha festa rachada. Cando chegou a hora de volver para a casa, a avoa lembrou as tres feras que estaban agardando no camiño e entroulle o medo. Entón a neta foi correndo á horta. Cortou a cabaza máis grande que atopou e abriulle unha porta pequerrecha. A velliña meteuse dentro da cabaza e a neta botouna a rodar polo camiño. Ao pouco pasou por onde estaba o león que preguntou: Cabaza, cabacilla, non viches por aí que o gabelillo? Non me invellan nin velliña, nin velliña nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. O león quedou pampo e a avoa seguiu rodando. Mais adiante estaba o oso que preguntou: Cabaza, cabeciña, non veches por aquí unha velliña? Non me invellan nin velliña, nin velliña nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. O oso quedou pasmado e a avoa seguiu rodando. Xa case chegando a casa, estaba o lobo afiando os dentes. Ao ver a cabaza preguntou: Cabaza, cabaciña, non veches por aquí unha velliña? Non me invella nin velliña, nin velliña nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. O lobo quedou abraiado e a avoa seguiu rodando. A velliña chegou a casa, toda contenta por ter burlado o lobo, o oso e o león. E as tres feras, fartas de esperar horas e horas, caeron dormidas no camiño e soñaron con cabazas falladoras. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. O mellor é de lobos ou tamén doutro animal. Pode ser de sereas ou tamén dun paspallar.
Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Teremos ollos abertos, o cu pegado no chan, coas orellas escoitando, axiña imos comezar. Pois imos contar un conto